Ola, bos días, eu son Merchi e son parte da familia Rodeira Mar. A historia de Rodeira Mar empezou fai tres generacións cos meus abuelos cando fixeron a pensión e o restaurante Rodeira Mar. E os, pois tres generacións máis tarde, estamos nos aquí. Para mellorar un pouco a comunicación e para facernos máis sociables, pois fai tres anos, cando nos comenzamos a nosa carreira aquí en Rodeira Mar, pois decidimos facernos Facebook primeiro, despois YouTube, acabamos con Twitter, temos un canal de vídeos, e queríamos que coñecerades todo isto, e que un pouco tamén nos coñecerades a nosotros e como fixemos toda esta andadura. Estaremos no Foro Unirrede en octubre, esperamos coñecervos alí, e os deixo co realmente co que está detrás da cámara, porque eu sei sempre a que saio nos vídeos e nas fotos, pero todo o traballo é o que leva a Fran, que é o que está sempre detrás, que é este de aquí. Pois moi boas a todos. O día 15 estaremos con todos vos en Unirrede. Moitas gracias por invitarnos, estamos encantados de colaborar. Vamos a estar pola tarde como caso de éxito, despois tamén no Obradoiro pola tarde, con un montón de amigos que estamos deseando mirar ali. Nada máis, moitas gracias, invitábamos ao Foro Unirrede, benvidos a Rodeira Mar.